Boa tarde a todos e a todas. Retomamos a sesión deste pleno coas preguntas de resposta oral. Comeza o Bloque Nacionalista Galego coa súa primeira pregunta para o Goberno. Señor Jorquera, cando queira. Grazas. Que fixo o Goberno local para dar cumprimento ao acordo de impulsar a creación do Consello Económico e Social? Boa tarde, señor Jorquera. Pois fixo aquilo ao que nos comprometemos con vostede e co seu grupo, que é dar os pasos necesarios para que sexa unha realidade o Consello Económico e Social neste ano 2022 e vamos a intentar incluso que sexa no primeiro semestre deste ano. Grazas. Señor concelleiro, como a seguinte pregunta versa sobre o incumprimento de acordos por parte do Goberno local, non nos gustaría que o Consello Económico e Social se sumase a longa lista. Por iso agradecería maior concreción e permítame que explique o porqué. O 3 de decembro de 2020, este pleno votaba a favor, coa única abstención da señora Faraldo, dunha moción do BNG na que se instaba o Goberno municipal a impulsar a creación deste órgano. Con posterioridade, o 12 de xaneiro de 2021, reuniuse a Comisión de Seguimento do Acordo de Investidura suscrito entre os grupos municipais do PSDG, PSOE e BNG, e, entre outros acordos, como iniciar o proceso para dotar o Concello dunha ordenanza de impulso do idioma galego ou crear o Consello Municipal da Cultura, acordamos impulsar no primeiro semestre de 2021 a creación do Consello Económico e Social. Aínda que parece a imposición dunha pena, pasou exactamente un ano e un día dende que se fixo público aquel acordo. E agora, o único que sabemos é que vostedes están dando os pasos necesarios para materializar ese acordo cando xa pasou máis dun ano e de un día. Por iso, demandamos máis concreción. A creación do Consello Económico e Social non é unha proposta só do BNG. É unha aspiración de distintos axentes sociais da nosa cidade, un marco de diálogo e consulta cos axentes sociais para, entre outras cousas, impulsar, en coordenación cos restantes concellos da área metropolitana e outras institucións, o deseño dunha estrategia económica de futuro para a Coruña e comarca. A Coruña ten que repensar o papel económico que quere xogar. Estamos sofrendo as consecuencias dunha estrategia errónea que apostou pola hiperespecialización da Coruña como cidade de servizos, dando as costas ao noso sector industrial. Os datos son esclarecedores. Dende 2012, a comarca da Coruña perdeu máis do 20% das empresas do sector industrial e houve unha caída do 11,6% só nos últimos 3 anos. O peso da industria do PIB na comarca é só do 12%, cando todos os expertos coinciden en que nunha economía xa a porcentaxe non debería de baixar do 20%. A industria xera empregos máis estáveis e de calidade e, ademais, xoga un papel tractor. Nos países máis desenvolvidos, o sector servizos soportase en boa medida na existencia dun sector secundario potente e de alto valor engadido. Nos últimos anos, o modelo de especialización no sector servizos deu claros síntomas de esgotamento e a pandemia da COVID está a poñer aínda máis en evidencia as súas enormes feblezas, pois o sector servizos é o máis exposto ás consecuencias económicas da actual situación sanitaria. Fronte a esta situación é necesario combinar a resposta no curto prazo para facer fronte ás consecuencias sociais e económicas da crise provocada pola pandemia co deseño dunha estrategia de futuro que aborde os problemas estruturais da economía da nosa cidade e a súa comarca. Sabemos que o obxectivo vai alén das competencias do Concello da Coruña, mas compete ao Concello xogar un papel indutor e asumir o liderado para impulsar este proceso. Por iso, agardamos que dunha vez por todas dean impulso decidido á creación do Consello Económico e Social. Moitas grazas. Gracias, señor Jorquera. Pois decíalle que cumplimos e, neste caso, ademais, encargamos os informes e estudios necesarios para analizar as distintas opcións de implantación do organismo do Consello Económico e Social, buscando o modelo máis axeitado para as necesidades da Coruña. Temos xa o estudio correspondente que daremos a coñecer a partir da semana que ven
porémolo a disposición da Comisión de Economía e Facenda e creo que neste primeiro trimestre do ano podemos ver o modelo. Deberíamos de intentar que se cree o Consello no primeiro semestre de 2022. Déronse todos os pasos necesarios, que eu creo que sí van a permitir que avaliemos todos como concretar ese modelo. En España hai unha dúcia de cidades que contan cun órgano asesor destas características, algunhas como a cidade de Valencia dende o ano 85 e outras como Madrid, por exemplo, dende o 2020. Barcelona dende o 92, Sevilla dende o 98, Cáceres dende o 2018, Bilbao dende o 2016, por poñer algúns exemplos, non? Todos os modelos teñen aspectos válidos, competencias parecidas, pero non iguais. Mereceu a pena estudiar en detalle os diferentes modelos e ese estudio tamén nos permite coñecer un pouco en que realidade nos atopamos. Hai que establecer con precisión a máxima representatividade con respecto ás organizacións sociais e sindicais, tamén ás entidades sociais e cidadá, as universidades e os colexios profesionais, tamén o conxunto de representantes sociais. Creo que nese terreno teremos a posibilidade de atoparnos. Como vostede recordará, temos contemplado, ademais, que pode haber unha oficina técnica que se ocupe dese Consello Económico Social, para que non sexa a foto dun día, sino que, tal como vostede reclamou nos acordos os que ten chegado con este goberno, que eso poida ter unha estabilidade e que, polo tanto, o Consello Económico Social cumpla coas súas funcións, co asesoramento e ca Secretaría Técnica correspondente, e eu creo que estamos en condicións, a partir dese informe, pois, de materializar en 2022 o que fixemos en 2021, que, como vostede ben dixo, foi impulsar. É dicir, impulsouse, agora o que hai é que concretar e, polo tanto, dar o paso seguinte, que será, finalmente, culminar coa creación do Consello. Eu creo que estamos na boa dirección, creo que xa temos dado os pasos necesarios e agora, bueno, pues veremos de concretar o mellor posible e, se é posible, facelo co máximo consenso, escoitando a todos os grupos. E, como non pode ser de outros xeitos, señor Jorquera, empezando por vostede mesmo e polo seu grupo, que foron propoñentes ou copropoñentes xunto co Goberno desta iniciativa. Moitas grazas. Segunda pregunta do BNG sobre o cumprimento dos acordos por parte do Goberno local. Considera o Goberno local que é fiável a hora de asinar acordos? Bueno, señor Jorquera, non só é fiable, senón que ao longo deste mandato o diálogo entre o Goberno municipal e o grupo do BNG creo que dou abundantes froitos, entre eles, sin ir máis lonxe, un asunto que trouxo hoxe vostede aquí a colación, como foi a aprobación da ordenanza do uso do galego na administración local deste Concello, non? Polo que tamén preguntaron vostedes hoxe, ou, sin ir máis lonxe, os acordos aos que temos chegado van a propiciar que este Concello teña, xunto con outras cidades de España, o Consello Económico Social. Poñolle dous exemplos, podereille poñer máis no seguinte turno, pero en calquera caso, por responderlle a pregunta con todo formalismo. Ante unha pregunta de considera que é fiable, podíamos facerlo de pito, pito, gorgorito, que é unha pregunta, en fin, así para que fixéramos un xogo. Non se trata de facer un xogo. Eu entendo que vostede quere reivindicar o seu espacio, pareceme lícito, fágao, e eu tamén, lóxicamente, lle contestarei cos diferentes niveles de acordo aos que se ten chegado. Vostede ten que saber que sempre ten espacio para o diálogo e para o entendemento con este grupo, agora e no futuro. O cal, bueno, entendo que o mellor se siente nunha situación un pouco incómoda, pero, bueno, un pouco de... Decir, seamos capaces de entendernos todos e de levarnos todos ben. Non é necesario que se tome as cousas a mal. Gracias, señor concelleiro.
Non se trata de tomar as cousas a mal ou ben, se trata de contrastar os datos. Neste pleno, volvimos lembrar que incumpren por segundo exercicio consecutivo o acordo de investidura ao que chegaron co BNG nos relativos orzamentos, incumpriron no exercicio pasado, cando decidiron unilateralmente prorrogar os orzamentos, incumpren neste, cando decidiron excluirnos da negociación. Antes pregunteille polo Consello Económico e Social, tamén chegáramos ao acordo de crear o Consello Municipal de Cultura e de impulsar a súa creación no primeiro semestre de 2021. E na pregunta seguinte voltaremos preguntar pola Casa Cornide. Foi en setembro de 2019 cando este pleno decidiu, a iniciativa do BNG, que o Concello emprendese accións legais contra os Franco. Tamén seguimos esperando. Pero hai moito máis. No acordo de orzamentos de 2020, suscribiron o compromiso co BNG de crear unha bolsa de baixos valeiros e tamén unha bolsa de vivendas en alugueiro. Que foi deses compromisos, señor concelleiro? O 6 de maio de 2021, a iniciativa do BNG, este pleno acordou que o Goberno municipal negociase coa Sareb para obter a cesión das súas vivendas de cara a incorporalas á devandita bolsa de vivendas en alugueiro. Houbo esa negociación? Cales foron os resultados? O 3 de decembro de 2020, a iniciativa do BNG, este pleno tamén acordou que o Goberno municipal negociase co Goberno central a cesión do antigo cárcere, e na mentras que cumpra ca súa obriga de asegurar o mantemento e conservación do edificio. Fíxose, deu algún froito, porque a alcaldesa presume de que o diálogo dá froitos. Deuno o mandato deste Concello de que se demandase do Goberno central unha solución que garanta o futuro de Alo Ibérica, ou de exixir a condonación da débeda do Porto. No acordo de investidura suscrito co BNG tamén se comprometeron no primeiro ano de mandato a mellora do servizo de autobuses, tendo en conta as seguintes necesidades: intensificación de frecuencias de líneas, ampliación do horario de servizo, modificación do mapa de líneas, implantación do carril bus e estudo dos modelos de xestión, incluída a xestión directa. Estamos no terceiro ano de mandato e, como lembrei antes, do comprometido non fixeron nada. Pero non só incumpriron co BNG, non ían presentar, como lembrei tamén antes, en setembro de 2021, un anteproxecto de lei da área metropolitana. Mire, señor concelleiro, a alcaldesa fai bandeira da capacidade deste goberno municipal de dialogar e chegar a acordos. O mandato do diálogo chegou a titular. E non imos ser nós quen critique este xeito de facer política. Sempre tivemos disposición a chegar a acordos, se eran bons para a cidade, e aborrecemos a política imperante no Estado onde o diálogo foi sustituído polo insulto. Pero de nada vale chegar a acordos se logo a maioría non se cumplen. Se vostedes que alardean de pactos a coruñesa converten o contido destes pactos en papel mollado. E de momento, a hora de chegar a acordos, están demostrando a mesma fiabilidade, permítame que así yo diga, que Groucho cando afirmaba os seus principios. Xa sabe como siga a frase. E se non lles gustan, teño outros. Polo tanto, reclamamos que vostedes cumplan os acordos que teñen asinados. Señor Jorquera, moitas gracias pola súa consideración. Vostede sabe que ao final na política tamén, como noutros ámbitos da vida, a matemática non falla. O digo porque aquí, para que as contas dean, primeiro hai que sumar 14. Se eu teño dito que con vostedes a suma non dá. Digo isto non por recordarlle a súa posición neste pleno, senón para que se sean conscientes da situación. O resultado do diálogo entre o Goberno e o BNG ten sido francamente positivo e nos agardamos que o siga sendo. Pero vostede o que está poñendo de manifesto é que se sinte un pouco excluído ou non incorporado. Eu entendo, manifesto comprensión, pero o que non pode decir é que o Goberno non ten en conta os acordos aos que se ten chegado co BNG. Algúns están implementados, outros están en vías xa de poder concretarse, como lle refería con anterioridade, e outros, efectivamente, estáse traballando nese sentido, non? Citaba a ordenanza do galego, mais tamén acordamos e cumprimos coa representación dos partidos nos órganos de goberno.
Se crearon novas áreas peonís, que era unha das reivindicacións que vostede fixeron e algún dos acordos aos que temos chegado. Se puseron en marcha os plans de dinamización do comercio, que foi unha reivindicación que vostedes fixeron e que compartiron co goberno municipal. Pediron que se priorizara a reforma de mercados e é unha das políticas nas que está incidindo este goberno. Pediron un aumento do investimento en educación e nas escolas infantís, se está facendo. Podría continuar así, non? Claro que o diálogo dá froitos, pero non estira o número de concejales. Cada un ten os que ten. E, polo tanto, o Consello da Cultura, que vostede ben trouxo aquí, creo que se está chegando que se está traballando para chegar a ese fito, non? Pero o Consello da Cultura non só é unha reivindicación do BNG, é dicir, tamén é unha proposta e unha posición que ten este goberno e que tamén fixo o grupo da Marea Atlántica, é dicir, é unha coincidencia dunha parte moi importante desta corporación. As bolsas de vivenda en aluguer, vostede sabe que hai un compromiso nese sentido, pero que xa se deron pasos no exercicio anterior. Cando falamos do orzamento e pactamos un orzamento, sabe que se chegou a dotar con 450.000 unha encomenda a Emusa e xa se foi dando pasos, deronse pasos, evidentemente, moi centrados nunha serie de colectivos, hai que ser capaces de ampliálo, sen dúbida ninguna, pero, é certo que cando se lle escoita con algunha das propostas pendentes ou que están en vías de execución, vese, digamos, un pouco a pelea polo espacio con outro grupo municipal. É entendible. En calquera caso, a nos eso non nos impide cumplir señora alcaldesa, cumplir con vostedes e cumplir tamén co Grupo da Marea, é dicir, cos dous grupos cos que temos chegado a moitos acordos neste mandato. Concretamente, vostede facía referencias ao Sareb e tamén dentro do goberno se está traballando nesa dirección. Por lo tanto, o diálogo ten dado froitos e aínda vai a dar moitos máis. Nos o que queremos é agradecer a súa posición constructiva, porque, desde logo, eu creo que iso é positivo. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG sobre a Casa Cornide. Señor Jorquera. Grazas. Formulada constructivamente. Vai iniciar o Goberno municipal antes do remate do século XXI accións legais para recuperar a Casa Cornide? Grazas, señora alcaldesa. En canto a súa pregunta, vai, señor Jorquera. Vai, antes do remate do século XX, presentarase a demanda, non teña dúbida ninguna. Sí, perdón, 21. Quedamos máis tranquilos, señor Celemín. Pero, indo ao detalle. Pídolle humildemente disculpas se lle resultamos pesados. Xa non lo insinuou en pasadas intervencións cando lle preguntamos sobre esta cuestión. Pero, por moi pesados que lle resultaremos, preguntaremos sobre a Casa Cornide as veces que faga a falta, mentres non se inicien as accións legais. Sabemos que vostede prefire vivir sen estrés. Xa se ten queixado neste pleno de que a Michelangelo Buonarroti non apuraron tanto para pintar a Capela Sistina. Pero entre boda e boda, das que tanto lle gusta oficiar, adíquelle un pouco máis de tempo a Casa Cornide, señor Celemín, porque vai sendo hora. En setembro de 2019, no primeiro pleno da actual corporación, o pleno do Concello acordou a iniciativa do BNG interpoñer unha demanda contra os Franco para recuperar a Casa Cornide. Pasaron máis de 2 anos. Dende o verán de 2020, vostedes dispoñen do estudo histórico. Dende hai máis dun ano, decembro de 2020, dispoñen tamén do informe xurídico sobre as vías de recuperación da Casa Cornide para o patrimonio público. En novembro anunciaron que presentarían a demanda en decembro. E decembro xa pasou. Como xa lle dixen no último pleno, señor Celemín, non pedimos que vostede sexa o Rápido de Bouzas, pero co tempo que se está tomando, Miguel Anxo, aparte de pintar a Capela Sistina, tamén tería esculpido o David.
Pero, ademais, a súa inacción, señor Celemín, está servindo de coartada a outras administracións. Vimos de preguntar no Parlamento galego cando se fará efectivo o expediente para a declaración da Casa Cornide como ben de interese cultural e así asegurar a súa apertura ao público e a protección do inmoble, incluído o seu contido, para evitar calquera tentación de expolio por parte da familia do ditador. E o conselleiro, aparte de tirar balóns fora, o que fixo foi queixarse de que o Concello da Coruña aínda non iniciase os trámites xurídicos para reclamar a titularidade da casa. Por iso, insistimos, o Concello da Coruña non pode ser indiferente ante o expolio do noso patrimonio, ante a apropiación fraudulenta polo ditador e a súa familia dun edificio de grande valor patrimonial cuxos legítimos donos son todas as coruñesas e coruñeses. Por iso pedímoslle que dunha vez por todas se emprendan, sen máis demora, as accións legais. Si en vez de ser ao longo do século XXI pode ser nestes primeiros meses do ano 2022, estaríamos dobramente agradecidos. Moitas gracias. Señora alcaldesa, si no arreglamos esto, cualquier día me cae la tabla a los pies y tendremos un problema. ¿Dónde está? Ah. Espere que recoloque esto, porque es que me ha caído hasta el alma. Y no es por la intervención del señor Jorquera, que le agradezco muchísimo todo el tiempo que me da para la preparación de la demanda. Y ahora a ver si encontramos... Bien, puedo proseguir. Realmente lo lamento, pero sinceramente es que... No, pero si es que toco para que no me caiga otra vez. Es que, bueno, puedo seguir, ¿verdad? Bueno, señor Jorquera, hay un refrán español que dice: no por mucho madrugar, amanece más temprano. Y como le he dicho en otras ocasiones, la demanda se presentará cuando los técnicos y los juristas finalicen su trabajo. Como usted muy bien sabe, es un proceso difícil y complicado y debemos tener en nuestras manos toda la documentación precisa, que tampoco es fácil de recabar debido a los años que han pasado, 47 para ser más exacto, entre otras cuestiones. Por otra parte, debemos tener en cuenta no solo el continente, sino también el contenido del edificio y la valoración del inventario que se realice por los expertos. Estamos trabajando para presentar una demanda ajustada y que permita conseguir el objetivo que tenemos todos, que es la recuperación de la Casa Cornide. Mire, señor Jorquera, yo no dudo de que el BNG tiene todo el interés en que este proceso salga con saldo a favor del Ayuntamiento y, sobre todo, a la ciudadanía. Pero le sugiero paciencia, porque no debemos precipitarnos y cometer errores. Debemos dar pasos en firme desde el rigor y la solvencia para que el proceso judicial no se demore después excesivamente en el tiempo. Si ustedes están interesados en que esto finalice pronto, el Gobierno de Inés Rey también, y creo que también el resto de las fuerzas políticas aquí presentes. Pero no por preguntar todos los días se acelerará un proceso que, por cierto, inició este Gobierno. En lugar de insistir en todos los plenos con la misma cuestión, les animaría a hacer una posición útil y aportar cualquier sugerencia o documentación que consideren que pueda ser de interés para la demanda que estamos preparando. Le agradezco el recordatorio, pero no lo necesitamos, dado que estamos trabajando seriamente y con rigor en la preparación de la mejor demanda. Está claro que están muy interesados en la recuperación del inmueble. Nosotros también, y por eso les animo a pasar del recordatorio permanente a la acción y aportar de forma constructiva, si pueden, para que la línea que llevamos a cabo sea un éxito, porque si lo conseguimos no será un logro de este Gobierno, será un logro de toda la ciudadanía. Gracias.
Moitas grazas, señor Celemín. Moitas grazas, señor Jorquera. Polas súas preguntas remata o turno do BNG. Comeza o da Marea Atlántica coa primeira pregunta para o Goberno local sobre os peiraos. Señora García. Gracias. Continúa o Goberno de Inés Rei considerando preciso investir case 20 millóns de euros nos peiraos de Batería e Calvo Sotelo para posibilitar o seu uso público e aberto á cidade? Sí, señora García, ainda que tivemos a ocasión esta mañá, con motivo da moción do BNG, de debatir sobre este asunto tan importante para a cidade, o que si lle podo dicir é que o Goberno municipal sigue considerando necesario adoptar todas aquelas medidas que cumpran para garantir, dentro dos acordos plenarios, por suposto, pois o mellor futuro do Porto e, dunha forma moi especial, a mellor integración do Porto e da cidade, non? Sí. No pasado mes de decembro e durante as vacacións de Nadal ocorreu algo que ninguén tería pensado hai un par de anos, e é que a Coruña tiña un dos seus principais atractivos turísticos nunha antiga nave do peirao de Batería. A exposición de fotografías de Peter Lindbergh, impulsada por Marta Ortega, non só espertou un enorme interese entre a cidadanía da Coruña e alén, incluso a nivel internacional, senón que puxo de manifesto moitos dos postulados que leva tempo defendendo a Marea Atlántica e gran parte da cidadanía, da sociedade civil organizada da Coruña, que levan tempo reclamando pois un uso público e gratuito da fachada marítima. Sen mover un papel, con mínimo desembolso, con vontade de facelo, se poden abrir os peiraos á cidade, se poden promover multitude de usos públicos e cidadás. Para exhibir as 150 obras de Lindbergh non foi necesario desafectar terreos. Nos temos as nosas cautelas coa desafectación porque iso abre a porta á compra e á venda de terreos que, mentres forman parte do dominio público portuario, non se poden nin comprar nin vender. Tampouco foi necesario cambiar a titularidade dos terreos, non foi necesario ningún tipo de acordo complexo, non houbo que construir ningún edificio fastuoso, senón que se rehabilitou incluso patrimonio industrial portuario. Nin foi necesario que a autoridade portuaria nin Puertos del Estado lle pediran a Marta Ortega 20 millóns de euros, que é o que está pedindo pola transferencia dos peiraos de Calvo Sotelo e Batería. Pois os últimos acordos falan de que 15 serían aportados polo Concello e 5 pola Administración Autonómica. O uso do dominio público portuario non está limitado a exposicións artísticas, aínda que sexan moi meritorias. Pódese pensar en espazo público, pódese pensar en esparcemento, pódese pensar en traballo no mar, sobre o mar, en investigación, en emprego, e en realidade o denominador común é ter vontade. Recentemente se facía pública unha proposta do Servizo de Bibliotecas que abogaba por ubicar nos peiraos interiores pois o Servizo Central de Bibliotecas. Sen entrar a valorar a proposta, pois sería posible dentro deste marco do que estamos falando. O único obstáculo co que se atopa o Concello ata agora e non Marta Ortega é a débeda da autoridade portuaria, pola que se están pagando uns intereses próximos á usura. Temos falado moitas veces neste pleno de que xa se levan pagado 40 millóns de euros desa débeda sen que se empezara a amortizar nin un só euro. E este é o verdadeiro inconveniente, e é que a fachada litoral da Coruña, os terreos portuarios, sirven para facer caixa. O resto pois son excusas e repetición do vello truco de sempre. Se a exposición de Lindbergh trascendeu o mundo da moda, oxalá esta mostra trascenda tamén o ámbito cultural e demostre pois, que os peiraos son posibles para facer moitas outras cousas. Sería lamentable que dende a autoridade portuaria, dende Puertos del Estado, se lle poñan ao Concello moitas máis trabas das que lle están poñendo a iniciativas privadas, por moi atractivas que sexan. Moitas gracias. Sí, bueno, concordamos con que a exposición de Lindbergh é fantástica, a iniciativa da señora Ortega é fantástica e unha iniciativa ademais coordinada entre a autoridade portuaria e o Concello a hora de facilitar, por unha parte, a disposición do espacio, por outra parte, a actividade en si mesma.
O que pasa é que nós o que defendemos é que aqueles espacios portuarios que vayan deixar de ter actividade ou que xa teñen deixado a actividade portuaria son espacios que, lóxicamente, incluso por establecemento da propia legislación portuaria, deben pasar a integrarse na trama urbana. E para integrarse na trama urbana son espacios que deben ser desafectados e que, polo tanto, deben pasar a incorporarse ao planeamento urbanístico. Por iso, sí que vemos como cando non hai transatlánticos hai aperturas do peirao de transatlánticos, hai utilizacións provisionais ou parciais de batería, poderá haber utilizacións parciais ou provisionais de Calvo Sotelo durante este ano, avanzado este ano, e no seu momento no ámbito da zona 2 tamén. Pero creo que temos que ter ambición suficiente na cidade como para ser capaces, de sendo conscientes de que hai un ámbito fundamental de desafectación, de que se incorpore a trama urbana e de que a cidade sexa quen planifique para o futuro o novo crecemento da cidade. Porque nos entendemos, eu creo que calquera urbanista o vai entender, que no espacio, se mantén a natureza de dominio público portuario, vai ser difícil buscarlle algunhas saídas dotacionais, algunhas solucións de mobilidade metropolitana e urbana que se están aconsellando por parte de expertos no ámbito da zona 1 e outras oportunidades de economía verde, de economía azul, como vostedes comentan, e nós aí concordamos para este tema. Por iso, consideramos que, sin prexuízo das utilizacións provisionais de espacios portuarios sin uso portuario, sí que necesitamos incorporar estes elementos a desafectar na trama urbana. Por iso que sí que nós, dentro dos acordos plenarios, estamos traballando, seguimos traballando nese escenario de garantir a titularidade pública, de garantir que nese ente público de xestión dese proceso de transformación o Concello teña o maior peso posible, precisamente porque en ese ámbito vai ser a planificación urbana a máis relevante para o futuro da cidade. Por iso, señora García, eu creo que no fondo todos estamos de acordo, hai intervencións. Por certo, que nós desde un primeiro momento defendimos e defendemos o principio de mínima intervención. Somos conscientes de que podemos empezar a traballar no espacio portuario desafectado dentro do principio de mínima intervención. Pero insisto en que dentro dos acordos plenarios hai que buscar solucións e hai que buscar solucións que tamén lle den viabilidade económica e financiera á autoridade portuaria. Temos que ir analizando tamén como a autoridade portuaria pode e vai recuperando tráficos que amortigüen precisamente a situación das súas contas. Por iso insisto en que consideramos importante tomar todas as medidas necesarias, insisto, para o futuro do Porto, pero tamén para a mellor integración urbana e planificación do futuro da cidade. Máis nada, gracias. Moitas grazas. Segunda das preguntas da Marea Atlántica sobre a Fenda Digital nos servizos do Concello. Sí. Señora Delso. Sí, moitas grazas. Que medidas estableceu o Goberno municipal para paliar a Fenda Digital nos servizos do Concello? Gracias, señor Delso. A implantación das novas tecnoloxías en todos os ámbitos, máis tamén na xestión pública, como vostede ben sabe, é un proceso imparable. E tamén é unha oportunidade de mellora, non? Como todos os cambios, pois é preciso que as persoas se adapten ás novas circunstancias e nese proceso o Concello que está a adoptar as medidas formativas precisas, tanto entre o persoal como entre a cidadanía, mantendo tamén os servicios tradicionais para non deixar desatendido a ninguén, é dicir, dar pasos cara adiante, pero ao mesmo tempo pois evitar que esa fenda digital poida afectar os servicios que reciben os cidadáns. Sí, a fenda digital é unha forma, sen dúbida, de desigualdade, é fonte e consecuencia de desigualdade. E a fenda non se configura a partir soamente dunha característica, senón que existen diferencias basadas en propiedades socioeconómicas, de xénero, de hábitat ou territorio de residencia, de idade, de nivel socioeducativo. En particular, a fenda entre as persoas máis vulnerables e as que teñen enormes consecuencias para a integración social. Tal e como sinalan os distintos informes que saíron, ademais, con bastante recurrencia ao longo do ano pasado e dende o comezo da crise da COVID.
Hai un informe recente da Rede Europea contra a Pobreza, un informe sobre novas tecnoloxías, fenda digital e hogares vulnerables, que indica pois como a fenda digital efectivamente limita seriamente a capacidade de integración social das persoas, como para as persoas adultas pois implica a necesidade de investir moito tempo e moitos recursos que moitas veces non se teñen pois para acceder a recursos pois que están disponibles gratuitamente vía web para o resto da cidadanía, non? E para os menores de idade, e iso vímolo claramente durante o confinamento, pois non dispoñer dun ordenador ou un dispositivo digital ou manter ou directamente non ter conexións a internet ou non ter coñecementos suficientes para extraer o potencial que ofrecen as novas tecnoloxías, pois determina a imposibilidade de acceder en igualdade de condicións á sociedade do futuro e condena a estas persoas pois á exclusión social. Durante moito tempo, o termo de fenda digital pois, utilizouse únicamente para avaliar as desigualdades no acceso ás tecnoloxías da información e da comunicación. Sen embargo, esta perspectiva mudou e é moito máis amplo. Non? Pois, ademais do acceso, consideranse determinantes as diferencias do tipo de equipamento, da calidade das conexións e tamén das habilidades e das competencias digitais necesarias, como digo, para obter proveito das novas tecnoloxías. Nesa liña temos que ter en conta e temos que ser todas e todos conscientes de que as TIC son un componente principal das necesidades hoxe consideradas básicas, non? E por iso pois, temos que pensar tamén inclusive en Internet pois, como un dereito fundamental, non? Son utilizadas, evidentemente, como para un gran espectro de actividades cotiás, prácticas sociais, así como tamén para cuestións como a formación, o traballo, a búsqueda de información, servizos en administracións públicas, participación cidadá, etc. En Galicia, en a nosa cidade, a fenda digital segue deixando e deixa moita xente atrás, non? Incrementando, como digo, as desigualdades. Nalgúns casos, ademais, proveñen de desigualdades previas e contribúen a reducir as oportunidades sociais de persoas que se atopan en situacións de pobreza, o que supón a persistencia e un agravamento da súa situación. E, por outro lado, xenéranse novos tipos de desigualdades, tales como a marxinación administrativa, a limitación no acceso a certos dereitos ou a incapacidade para acceder inclusive a certos bens de consumo. No concreto, na nosa cidade, temos constancia de situacións nas que veciñas e veciños desta cidade que acuden, por exemplo, aos registros municipais, acuden a pedir un certificado de padrón para tramitar unha axuda e rematan pedindo axuda para todo tipo de trámites, tanto deste Concello como de outras administracións e entidades. Tamén temos constancia de casos graves, consideramos graves nos servizos sociais, onde por falta de persoal, por exemplo, últimamente, nas últimas semanas no barrio de Monte Alto, pola falta de traballadoras sociais, derívanse todos os trámites a facelos vía internet. E claro, nin todo o mundo ten acceso, nin todo o mundo sabe como tramitar e como acceder a certa información, non? Entón, isto, en definitiva, son situacións de desamparo á cidadanía. Consideramos que son precisos moitos máis recursos, non só formativos, sino directamente de apoio á veciñanza. No seu momento, na negociación do Presco, faláramos da posibilidade da posta en marcha dunha oficina de apoio a trámites administrativos e unha oficina que enfronte directamente esta situación de fenda digital e seguimos crendo que isto é unha situación que ten que ser abordada dende este Concello e que segue sendo máis nada. Gracias, señor Adelso. Gracias pola súa aportación que, como sempre, pois, será tida en conta e, ademais, creo que describe moitas situacións que sempre hai que valorar, non? Hai que valorar sabendo que estamos dando pasos de xigante na digitalización municipal. Este Concello, quero recordar que ten registrado xa importantes avances. A día de hoxe hai ata 85 trámites que os cidadáns poden facer a través da páxina web municipal, evitando desplazamentos innecesarios ás dependencias do Concello. Ata fai pouco tempo, a meirande parte dos cidadáns entraban no Concello de forma física, a través
das portas dos edificios municipais. Hai un antes e un despois da pandemia e máis da metade dos coruñeses e das coruñesas que fan trámites diante do Concello xa non o fan de presencia física. É un dato, desde logo, que nos permite pois ter en conta as necesidades que tivemos de acelerar nos procesos de digitalización. Que hoxe haxa 85 trámites que os cidadáns poden facer a través da web municipal ten que ver cunha decisión que tomou este goberno de intentar, lóxicamente, prepararnos para dar a mellor resposta de forma telemática. Tamén, para organizar mellor ao que son as atencións de presencia física, avanzamos, eu creo que de xeito significativo, coa implantación da cita previa, que aínda ten que introducir algunhas melloras. Aténdense máis de 40 servicios con cita previa. Eso consigue reducir as colas, a planificación e facilitar a vida dos cidadáns. Optimizar, en definitiva, a atención pública. Pero, desde logo, si quero facer unha reflexión. Creo que a atención cidadá, a atención pública, é un dos meirandes retos que temos nos vindeiros anos como administracións públicas. Por sorte, a maior parte dos centros cívicos veciñais están construídos, poden faltar algún, pero a meirande parte, obra sustancialmente de gobernos socialistas, están feitos, a cidade ten equipamentos importantes, pero a millora da atención cidadá, desde logo, é un reto que debemos de ter todos os que temos responsabilidades públicas. Señora Delso, vostede fala dos servicios sociais, onde se fai un relevante traballo, como vostede sabe, cun esforzo moi importante. Creo que teremos ocasión, agora que estamos negociando os orzamentos, de reforzar esos servicios sociais a través dos novos orzamentos municipais. E quero recordar que se ten feito unha aposta tamén importante pola modernización digital do Concello, con máis de 1,5 millóns de euros que van a permitir unha verdadeira revolución en canto á tramitación dos expedientes electrónicos e a propia usabilidade e a relación entre o cidadán e o Concello. Efectivamente, queda moito por facer, nos preocupan as fendas que poidan existir, pero en calquera caso creo que non é menor. E quero destacar aquí unha vez máis o brillante traballo que fai o Servicio de Atención Cidadá, o 010. Seguramente ese é un dos servicios dos que menos falamos aquí no Salón de Plenos e, pois, quero recordar que non só ten sido unha brillante iniciativa cando se puso en marcha, sino que a súa evolución pois conta con estándares de calidade moi altos, é dicir, o grau de satisfacción é elevado, o cal non impide de que poida haber moitas veces situacións de saturación ou picos nos que pois poda haber algunha situación non desexable. En calquera caso, creo que debemos de seguir traballando no sentido que estamos a facer e agardemos tamén que os orzamentos municipais do 22 nos permitan dar pasos para a incorporación da maior parte da poboación aos novos retos digitais que ten este Concello. Moitas grazas. Grazas, señora Delso. Terceira e última pregunta da Marea Atlántica sobre a Ibérica. Señor Lema. Graciñas. Que xestións levou a cabo o Goberno de Inés Rei para reclamar o mantemento da actividade da fábrica de aluminio desde que tivo lugar a xuntanza co Comité de Empresa de Ibérica no Pazo de María Pita? Gracias, señora alcaldesa. Señor Lema, como ya indicamos en otras ocasiones, materializamos con reuniones y conversaciones del Gobierno municipal y la alcaldesa con los representantes de los trabajadores, mostrando siempre apoyo y respaldo a sus reivindicaciones. El compromiso de este Gobierno con los trabajadores de la planta de Alu Ibérica en A Coruña es incondicional. Señor Celemín, espero que mostre vostede máis compromiso neste asunto que no da Casa Cornide, porque en caso contrario, a verdade é que podían darse por indefensos os traballadores da Alu Ibérica. Hoxe mesmo soubemos que a ministra de Industria, Reyes Maroto, viña de negar unha vez máis a posibilidade de que a SEPI interveña na planta coruñesa de Alu Ibérica, unha decisión que lamentamos e, desde logo, non compartimos, aínda que ninguén podrá discutir que esta negativa resulta
non resulta coherente con toda a súa actuación anterior neste asunto, que resultou máis ben escasa, cando non únicamente declarativa. Compre lembrar que o pasado 29 de decembro a ministra de Industria manifestou o seu apoio á decisión da Asamblea de Traballadores de Alcoa en San Cibrao, pola que se acordaba paralizar a actividade de electrolise das cubas durante 2 anos, co compromiso da empresa de investir 100 millóns de euros na planta e garantir o mantemento do emprego durante 6 anos máis. Na cuestión do suministro eléctrico, asunto clave para a viabilidade de Alcoa, como de moitas outras industrias con consumo elevado de enerxía, a ministra deixou este tema en mans de ulteriores acordos bilaterais entre a planta alumineira e as enerxéticas ubicadas no noso país, como Grinalia, da antiga Conselleira de Medio Ambiente e voceira do Partido Popular neste pleno, Beatriz Mato, no que se pode acabar convertendo nun xeito máis de legitimar a implantación masiva e desordenada de novos parques eólicos no noso país. Por suposto, celebramos a adhesión da ministra ao acordo dos traballadores coa empresa para o mantemento de emprego, pero non hai moito máis que celebrar, a verdade, pois isto é o máximo que podemos agardar de Reyes Maroto á vista das probas, unha ministra que fixo da inhibición sistemática e do comentario da xogada a súa única actuación gubernamental. Na Coruña seguimos agardando desde 2018 pola aprobación do prometido Estatuto das Industrias Electrointensivas, é dicir, dun marco que garanta un prezo estable e competitivo a longo prazo do prezo da enerxía que permita a viabilidade de industrias como a planta de Alcoa na Coruña, da que viven de xeito directo máis de 300 familias na nosa cidade. Na Coruña seguimos agardando tamén a que a ministra se faga cargo, xunto coa Xunta de Galicia, dos seus compromisos de fiscalización da venda da antiga Alcoa na Coruña, compromiso que a todas as luces non cumpriron, ao permitiren que a Ibérica caese en mans dos delincuentes convictos, que non tiñan máis objetivo que descapitalizar a empresa e reprimir a actividade sindical con formas, repetimos, máis propias de gánsters que de patronos industriais. Sin industria non hai futuro, berraban os traballadores da Alcoa na Coruña durante as súas movilizacións en defensa do emprego e do mantemento da actividade industrial na nosa comarca. Sin industria non hai futuro, sen enerxía non hai industria, poderíamos engadirnos. O certo é que na Coruña, desgraciadamente, van chegar tarde todas as solucións que no futuro se propoñan, en caso de que iso aconteza en defensa da antiga Alcoa. E o Goberno municipal non pode permanecer pasivo ante esta situación, menos aínda se temos en conta que a empresa entrou hai 4 meses en concurso de acreedores e que a súa plantilla leva outros 3 sen cobrar a nómina. Repito, 3 meses sen cobrar a nómina. Dicía o alcalde Xulio Ferreiro que onde remataban as súas competencias daban comezo ás súas incumbencias. Desgraciadamente, esta non semella ser a norma de conduta do tal Goberno da Coruña en defensa do emprego. Tanto é así que outro cántico habitual dos traballadores nas súas marchas era o de onde está a alcaldesa. Foi a iniciativa da Marea Atlántica que o Comité de Empresa de Ibérica foi recibido no Concello da Coruña e onde se asumiu o compromiso de remitirlle unha comunicación, como así se fixo, ao Ministerio de Industria, solicitándolle a intervención inmediata da empresa e o cumprimento dos compromisos asinados. Descoñecemos se houve resposta ou non do Ministerio a esta carta e cales foron as xestións que fixo este Goberno en defensa dos traballadores de Ibérica e da dramática situación que viven hoxe. Sospeitamos que ningunha ou casi ningunha e lamentamos que así sexa. A defensa do traballo exixe máis compromisos e máis complicidade que o teo de agora leva amosado este Goberno. E así nos lo transmitiron as principais entidades sindicais coas que mantivemos xuntanzas nos últimos tempos. Asuman, pois, a defensa do traballo na nosa cidade, e nomeadamente a da Alcoa, como unha prioridade, exixíndolle xa ao Goberno Central e a Xunta de Galicia a intervención inmediata na planta. Nada máis e moitas grazas. Señor Lema, ¿cómo le gusta mezclar las churras con las merinas? Porque ¿qué tendrá que ver la Casa Cornide con esta moción? Este Gobierno tiene como prioridad la protección del tejido industrial, económico y laboral de la ciudad, ya que supone el sustento vital de sus ciudadanos. Nuestra alcaldesa mostró en repetidas situaciones el apoyo a los trabajadores de la antigua Alcoa, no solo de esta ciudad, sino compartiendo su inquietud con su homóloga en Avilés. Como saben, el Ayuntamiento no tiene competencias en industria, como sí tiene la Xunta de Galicia, a la que tendrían que hacer realmente la pregunta que nos traen a este pleno, pero no vamos a abandonar a nuestros trabajadores y trabajadoras. A pesar de nuestro fluido contacto con el Ayuntamiento de Avilés, que está sufriendo la misma situación, la delegación del Gobierno y el Ministerio de Industria y las presiones para que la Xunta no olvide a los trabajadores a que se enfrentan a un futuro cada día más incierto. A pesar de todo esto, seguimos pidiendo soluciones
a las administraciones implicadas. Como bien sabe, la historia de la venta de las plantas de A Coruña y Avilés por parte de Alcoa se acabó convirtiendo en un despropósito que hoy está judicializado y con investigaciones incluso con presuntos delitos de estafa. Esa venta, sin duda, no tendría que haberse producido nunca. Hoy la planta está parada con sus trabajadores en suspensión de empleo y a la espera de que se aclare la situación. Queremos y deseamos que esta sea la solución, esta solución pase por la reapertura de la factoría coruñesa, tanto por el bien de su plantilla como de la ciudad. Que no se puede permitir el lujo de ver cómo sectores esenciales se ven dañados y mermados. Seguiremos apoyando a los representantes de los trabajadores y seguiremos defendiendo ante todas las administraciones la necesidad de encontrar una solución óptima. Pero, insisto, no se puede dejar el futuro industrial de un país en manos de los ayuntamientos que carecen de competencias, pero sobre todo de recursos para actuar. Seguiremos presionando donde haya que presionar, tanto en Madrid como en Galicia, e insistiremos en la necesidad de que la Xunta asuma de una vez sus competencias y actúe en consecuencia, ofreciendo salidas a esta situación. Nosotros tenemos que presionar y acompañar. La Xunta tiene que aportar capital y soluciones, que para eso está. Gracias. Muchas gracias, señor Celemín, señor Lema. Grazas a Marea Atlántica. Remata aquí o seu turno de preguntas orais. Pasamos xa ás do Partido Popular coa primeira pregunta sobre seguridade vial en centros escolares. Señor Varela. Gracias, señora alcaldesa. Y buenas tardes. ¿Cuándo piensan cumplir las normas de seguridad vial escolar en las entradas y salidas de determinados centros educativos de la ciudad? Sí, gracias, señora alcaldesa. Vostedes xa deberían saber que de xeito anual e, ademais, ao longo do propio curso se analizan, corrixen e melloran aqueles aspectos que favorecen a seguridade vial e non só no acceso aos centros escolares, pero especificamente nos centros escolares. Gracias, señor Borrego. De lunes a viernes se movilizan para entrar y salir de los 44 centros de educación infantil y primaria en nuestra ciudad unos 82.000 escolares de 3 a 11 años de edad. Estos sí que están censados también, señor Laje. Esto ocurre 2 veces al día a lo largo de 9 meses. Esto significa el 61% del alumnado coruñés más vulnerable, que se moviliza solo, acompañado de sus padres o en transporte público o privado durante 360 veces aproximadamente en cada curso. Entiendo que estos datos objetivos son lo suficientemente relevantes para demandar un plan específico de intervención de su concejalía orientado a la prevención de siniestros viables en el espacio educativo de la ciudad. Porque en algunos centros la seguridad de esta movilidad no está lo suficientemente garantizada. La última víctima, en noviembre del 21, fue en Madrid. Una niña de 6 años murió atropellada en la entrada de un colegio en la que aparentemente nunca había pasado nada. Y en estas situaciones haces 2 reflexiones. La primera es que este suceso es poco habitual, es cierto, pero también piensas que no es la primera vez que sucede. La segunda es que el riesgo cero no existe. Y en nuestra ciudad hay en cada curso sustos e incluso hospitalizaciones de menores atropellados en cursos pasados. Es cierto que no existe el mismo riesgo en los 44 centros. Hay 7 en los que se accede por una plaza pública o zona peatonal y en los cuales el nivel de seguridad es el adecuado. De los 37 restantes se accede por una calle o carretera donde la circulación es intensa a esas horas, entre las 8:30 y 9 y a partir del mediodía. Hay 3 vías potencialmente peligrosas. La carretera de los Fuertes, vía acceso a Calasancias y Calasán, la avenida Nueva York, acceso a Jesuitinas y Franciscanas, y la avenida de las Subias, acceso a Jesuitas. Pero hay otras zonas donde se advierten también frecuentes problemas de circulación. Ceips, Venceslao Fernández Flórez y Manuel Murguía, Grande Obra de Atocha, colegios de salesianos, dominicos, Liceo La Paz, Hogar de Santa Margarita, Compañía de María y Las Esclavas. En mayor o menor grado, la realidad observable es la siguiente. Vehículos mal aparcados sobre las aceras, en pasos cebras, en las zonas de autobuses, en doble y triple fila, mientras una marea humana de familias y menores hormiguea entre ellos, obligada en numerosas ocasiones a ir por la calzada en un desplazamiento donde no faltan las prisas ni los nervios, y en ocasiones las broncas, consecuencias del estrés y la conducción agresiva. Y es que parece que hay una especie de indulto generalizado para aparcar en cualquier
lugar en el entorno escolar. A nadie se le ocurre tirar el coche en ningún otro sitio, pero con los colegios sí, y se acabó. Y esta es la realidad que tenemos delante. Está muy bien lo de los caminos escolares, está muy bien, forman parte, ayudan, pero es necesario bajar más al terreno, es necesario tomar medidas ya. La necesidad de hacer una auditoría vial en cada centro para detectar las necesidades de señalización, ya que hay una gran variedad de situaciones. Las señales verticales, por ejemplo, en algunos casos están bien colocadas y en otros no, o no existen, o simplemente no se ven. Las horizontales están en su mayoría deterioradas por el uso y el tiempo, pasos de cebra, flechas de stop. La Dirección General de Tráfico recomienda convertirlas en luminosas o proveerlas de materiales o dispositivos reflectantes. Aquí, en nuestra zona educativa de esta ciudad, brillan por su ausencia. Son necesarios más dispositivos de calmado de tráfico, así como el aumento de los pasos de peatones, acompañado de una regulación del tiempo de los semáforos para permitir a los menores el cruce tranquilo de la calzada. Finalmente, pedimos un estudio en determinados centros de la necesidad de igualar la velocidad mientras duren las entradas y salidas a la de las calles sin aceras o de plataforma única de calzada y acera, que tienen una velocidad máxima, como usted sabe, señor Borrego, de 20 o de 10 kilómetros. En definitiva, es fundamental un replanteamiento completo de los accesos a los centros educativos que tenga como prioridad exclusiva a otros intereses la máxima protección de los menores en su camino diario al colegio. Muchas gracias. Sí, non solamente falaremos en breve ao finalizar esta intervención do que son os plans específicos dos centros escolares, pero tamén accédese a melloras nas infraestructuras, como, por exemplo, ao longo do 2020 e 2021, con preto de máis de €500.000 en actuacións precisamente para favorecer ou mellorar aspectos cercanos aos propios colexios, como, por exemplo, no Víctor López Seoane, reurbanizando a Vía Ártabra, en Cidade Escolar, ca Avenida de Gran Canaria, en La Vaca, onde se aumentou o espazo peonil, en Antón Vilarponte e Costa da Unión, en Zalaeta, na Rúa Fernández de España, coa súa peonalización, no CEIP San Francisco Javier, Novo Mesoiro, en xa en 2021 o Anxo da Garda, a Monte das Moas, a petición tamén dos veciños e das AMPAs, o sea, a previsión e o plantexamento por parte non só de seguridade, sino a nivel de infraestructuras, está pensado tamén precisamente para as necesidades e condicionantes dos centros escolares. E a parte disto, existe tamén un dispositivo que, como lle dicía ao principio, se analiza e se audita anualmente tamén en función da propia disponibilidade do que é a cobertura da policía local no acceso, tanto de mañá e de tarde, en dúas franxas diferentes, o que é xuño e setembro, e o resto do ano, de mañá e tarde, en aqueles colexios que están priorizados en función do estado no que están os seus accesos, o nivel de tráfico, se hai ou non semáforos, o número de escolares que asisten, se chegan andando en autobús, se se teñen producido nese entorno escolar nos últimos anos algún tipo de conflictos ou incidencias, ademais de as propias suxestións e peticións que fan distintos centros escolares. Iso vaise adaptando tamén cada ano para buscar precisamente esa mellora das condicións no que acceden non só os menores, senón tamén todos aqueles que teñen que acudir aos centros escolares. Por darlle un dato, modificouse recentemente o que é a avaliación desa preferencia no antigo Monte Eltoucén, no CEIP Cidade Bella, precisamente por as súas condicións de restriccións tanto de circulación como de aparcamento na zona e reforzouse, por exemplo, no Víctor López Seoane. Efectivamente, nunca se chega á seguridade 100%, pero, por suposto, teña a garantía de que, por parte dos técnicos de mobilidade da Policía Local, os esforzos permanentes, precisamente, para que os nosos rapaces e rapazas que teñen que acudir aos colexios e as súas familias o fagan no mellor tempo posible, coa menor incidencia posible e coa máxima seguridade posible. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Varela. Señor Borrego, segunda pregunta do Partido Popular sobre agrupaciones de Os Mallos. Señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. ¿Por qué la alcaldesa se reunió con una única plataforma del barrio Dos Mallos, dejando fuera a otras que también solicitaron reunión en repetidas veces? Gracias, señora alcaldesa. Señor Deus, nuestra alcaldesa, Inés Rey, se ha reunido con todas las entidades de Os Mallos que así lo han solicitado. Muchas gracias, señora Cabanas. De nuevo queremos poner el foco en el barrio Dos Mallos, pues además de los graves problemas que están sufriendo, los vecinos están siendo tratados con una falta total de empatía por este gobierno local. Creo que todos los partidos damos una importancia fundamental al movimiento asociativo en los barrios y en nuestra ciudad tiene una tradición muy arraigada.
El barrio Dos Mayos, ante los problemas no menores que sufre, ha visto la necesidad de organizarse espontáneamente en forma de plataforma vecinal, todo ello facilitado por las redes sociales. Y no es para menos, las noticias del último año en Os Mayos no dejan lugar a ninguna interpretación. Desde ocupaciones de edificios enteros por parte de bandas organizadas, formadas por individuos violentos y que hacen de la delincuencia su modo de vida, hasta robos con violencia tanto en el interior de los domicilios como en la calle a plena luz del día, peleas callejeras con agresiones con arma blanca, tráfico de drogas, intimidaciones a los residentes del barrio, que ven como un barrio emblemático de la ciudad, con mucha gente de avanzada edad que ha vivido toda la vida en él, cae en manos de bandas de delincuentes organizados. Y que quede claro que ponemos el foco en este tipo de ocupación vinculada a la delincuencia, mucho más agresiva y peligrosa, esa que incendia viviendas, bajos y locales en venta, poniendo en riesgo evidente a comunidades enteras de edificios. Por eso siempre nos ha sorprendido que usted, señora alcaldesa, valorase estos actos como problemas puntuales o hechos aislados. Desde el primer momento, esos vecinos organizados en plataforma vecinal le han pedido ayuda e implicación. Han tenido que manifestarse en varias ocasiones y venir a María Pita para que usted se diese cuenta de la dimensión del problema, cambiase su mensaje y reconociera que los vecinos tienen razón. Hay una situación de inseguridad objetiva en el barrio, pasando de una sensación a una situación palpable. Incluso después de su conversión, afirmó que no duermo tranquila buscando una solución porque es una situación terrible la que se vive en un barrio tranquilo de una ciudad segura. Ojo, no vayan a tacharla de criminalizar el barrio. Quiero recordarle también, señora Rey, que antes de esta conversión votó en contra de muchas iniciativas del Partido Popular que trajimos a este pleno relacionadas con la inseguridad en los barrios y relacionadas con las medidas a tomar contra la ocupación de viviendas y edificios. Pues esto es lo que desde el principio le quisimos trasladar con nuestras iniciativas, desde el Grupo Municipal del Partido Popular, después de escuchar a los vecinos. Y sí, señores concejales, el Partido Popular es el primer partido de la ciudad. Lo fue en el 2019, lo fue en el 2015, lo fue en el 2011. Y por ello vamos a seguir visitando los barrios, trabajando en los barrios y escuchando a los vecinos y trayendo a este pleno las iniciativas que ellos nos comentan. Y lo mejor de todo es poder confrontar nuestro modelo de ciudad con el que parece que todos ustedes, a la vista de lo que hemos visto hoy, parecen compartir. Las redes sociales, muy útiles en estos momentos, también dejan en evidencia a determinadas personas que con sus comentarios dejan al descubierto las verdaderas intenciones que las mueven. Es por ello que de esa plataforma vecinal inicial se produce una escisión, formando otra plataforma vecinal para continuar, a su entender, con las reivindicaciones que fueron su razón de ser. No es de recibo que usted se reúna con una parte de los vecinos del barrio y excluya a la plataforma Os Mayos Unidos de esa reunión, plataforma que ha encabezado las últimas movilizaciones vecinales y que más crítica se muestra con su actitud a la hora de abordar las soluciones a los problemas del barrio. Aunque no le hubieran solicitado esa reunión, usted debería haberlos convocado, y no solo a la plataforma liderada por una concejal socialista. Sí, salió liderando en los medios la primera concentración, y que muchos vecinos se preguntan por sus verdaderas intenciones. Quiero saludar a los vecinos de Os Mayos Unidos que hoy nos acompañan desde la tribuna. Señora Rey, le pedimos que, igual que ha cambiado su discurso, no sabemos si presionada por alguna fuerza extremista, cambie también su forma de actuar y no discrimine a unos vecinos sobre otros. A diferencia de usted, nosotros acudimos a todas las concentraciones a las que nos convoca y nos reunimos con todos los vecinos siempre que se han puesto en contacto con nuestro grupo. Tómese este asunto en serio, por favor, y despliega la policía de barrio o comunitaria, como usted prefiera llamarle, pero hágalo de una vez. Muchas gracias. Gracias, alcaldesa. Señoras y señores del PP, resulta curioso que se preocupen por la agenda de nuestra alcaldesa cuando no son capaces de gestionar la suya propia. Y para muestra, el comunicado de la Asociación de Vecinos Castrillón Urbanización Soto. Sí, está así. Donde hacen referencia a la moción que han traído ustedes a este pleno sin haberlo consensuado previamente con ellos, lo que nos muestra, una vez más, la falta de diálogo total y absoluto con las entidades de esta ciudad por parte de su grupo, aunque ahora, señor Deus, usted alardee de lo contrario. ¿Se han reunido ustedes con los comerciantes Os Mayos? ¿Han escuchado sus demandas? Porque nosotros sí lo hemos hecho y lo seguiremos haciendo, y lo único que piden es que se deje de manchar la imagen de su barrio.
para que puedan seguir desarrollando su vida con normalidad en un entorno en el que muchos de ellos, además de tener su puesto de trabajo, también tienen su residencia. Un barrio amable, sí, señor Deus, un barrio amable, trabajador, familiar, un barrio cuya calidad de vida ha mejorado gracias al trabajo del equipo de gobierno de nuestra alcaldesa y seguirá mejorando con grandes proyectos como la intermodal y la ronda peatonal. Garden silencio na tribuna de invitados, por favor, non se pode falar mentras están a uso da palabra algún dos concelleiros ou concelleiras. Continúe, señora Sobral, garden silencio, fagan o favor. Continúe. Gracias, señora alcaldesa. Señoras y señores del PP, esto es una simple cuestión de aritmética. Aquí se puede sumar o dividir. Nosotros sumamos. ¿Qué quieren hacer ustedes? ¿Necesitan más comunicados como el de la Asociación de Vecinos Castrillón Urbanización Soto? Si algo ha caracterizado desde el mismo inicio de su mandato como alcaldesa a la señora Inés Rey, es su predisposición al diálogo. Por eso quiero incidir en que se ha reunido con todas las entidades de Os Mayos que lo han solicitado. Insisto, entidades que han solicitado reunión y las reuniones con alcaldía no se piden a través de Twitter y eso ya debería saberlo usted, señor Deus. No se debe hacer política a través de redes sociales. Si bien es cierto que la plataforma Os Mayos Unidos ha registrado peticiones para distintas áreas, no figura ninguna solicitud de reunión con nuestra alcaldesa. Este diálogo del que hablaba y hace un momento y que caracteriza al gobierno de la señora Inés Rey está basado en la lealtad y el respeto institucional y ha permitido el trabajo conjunto con todas las administraciones por el bien de la ciudad. Un diálogo gracias al cual se han desatascado proyectos bloqueados durante años. Un diálogo que ha permitido lograr acuerdos con todos los grupos de esta corporación. Un diálogo que siempre tiene como prioridad nuestra ciudad. Y eso, señoras y señores del PP, los vecinos y comerciantes de nuestros barrios lo ven, lo valoran y lo agradecen. Les invito a que reflexionen. Hoy han tenido un pequeño sustillo. Escuchen, propongan en clave de ciudad. En definitiva, dialoguen. Muchas gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do Grupo Popular, señora Gallego, sobre axudas Presco. Sí. ¿Cuándo piensa pagar las ayudas Presco que están reclamando los beneficiarios desde hace semanas? Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, a día de hoxe teñense tramitado a totalidade das axudas Presco que foron solicitadas, concretamente 2.610. Muchas gracias. Yo quiero saludar también a los vecinos de la plataforma Os Mayos Unidos. Señora Sobral, es que vamos, que hable de sustillos, por favor. Sustillos llevan ellos casi todos los días en el periódico, que hasta la alcaldesa... Señora Gallego, desculpe, a pregunta é sobre as axudas Presco. A pregunta dos Mayos xa foi preguntada e foi contestada. Solicito que se atinxa a orde do día e continúe coa pregunta que ten que facer sobre axudas Presco a que lle está contestando o voceiro do Goberno Municipal, aínda que eso sexa por respeto ao concelleiro que lle está contestando. Muy bien, yo respeto al concelleiro, pero también respeto a los vecinos. Como se habló del Castrillón y estábamos hablando de Os Mayos, creí que se podía hablar cada uno de lo que le daba la gana. Pero bueno, vamos a ceñirnos al guión del Pleno. La alcaldesa, en su discurso de Navidad, presumió del Presco como ejemplo de diálogo, esta amabilidad que demuestra en todos los plenos en beneficio de la ciudad. Tiene razón, señora Rey, un gran acuerdo, el Presco, el único, y a partir de ahí decidió no dialogar más con nadie, ni con los vecinos ni con nosotros. Su único socio ahora mismo es la Marea, en ese bipartito en el que es rehén su gobierno y el ritmo lo marca la Marea, y eso no es bueno para la ciudad. El Presco fue un gran acuerdo, aprobado por unanimidad. Se recogieron muchas propuestas de todos los grupos, concretamente nuestras, salones de peluquería, los bonos que funcionaron bien, acompañamiento a mayores, ampliación de convenios para resolver la emergencia social que no resuelve el ayuntamiento, canguros, compatibilidad de las ayudas, declaración responsable en la tramitación para agilizarlo, etc. Pero aún así la gestión fue y es bastante deficiente. A pesar de haber contratado personal para ello, el Presco en 2020 se pagó tarde y mal y, por lo que dicen muchos autónomos, el de 2021 va por el mismo camino, con más trabas y no pagan. Siguen sin pagar las ayudas, a pesar de que el plazo para resolverlas finalizó el 15 de noviembre, hace 2 meses. Ahora nos cuenta que están todas tramitadas. Veremos si resueltas y pagadas.
Seguimos sin saber nada oficial, más allá de lo que nos cuente ahora, porque no nos facilitan información, ni cuántas ayudas se solicitaron, ni cuántas se concedieron, ni cuáles son los motivos de las denegaciones, cuánto dinero se ha gastado, etcétera. El 22 de noviembre, el señor Laje reunió la Comisión de Hacienda con un único punto del orden del día: Plan de Reactivación Económica y Social del Ayuntamiento de A Coruña, Presco, bonos de incentivo al consumo. Es decir, únicamente para informarnos de que no se habían consumido todos los bonos y que iban a prorrogar el plazo hasta el 31 de diciembre y que ahora esos bonos se pagan antes porque se hace a través de la banca y no a través del Ayuntamiento. Bien, pues aprovechar la campaña de Navidad, que era lo lógico, ya lo había dicho el Partido Popular. En esa reunión yo le pedí información sobre las ayudas a autónomos y pymes y me respondió que iba a recopilar, está en el acta, la información en noviembre para convocarnos el día 3, 9 o 10 de diciembre. Lo dice el acta, Quedó pendiente de concretar fecha hasta hoy. Casi 2 meses después de aquella reunión seguimos sin saber nada. Ese es el diálogo y la transparencia que provoca los acuerdos de este Pleno, que no es por otra razón que porque la oposición es responsable, no porque dialogue el Gobierno ni porque nos cuente nada más. Y hablando de transparencia, vuelvo a repetir que el 7 de diciembre solicité la convocatoria de la Comisión de Transparencia a la mayor brevedad. Hace más de un mes y nada. Reiteré la petición el día 16 y nada. Lo dije en el pleno anterior y nada. Lo repito hoy y veremos. El señor Martínez sigue esperando a que el señor Laje ponga una fecha. Cuando les conviene convocar una comisión a ustedes, la fecha se busca entre todos. Busquen una fecha, yo me adapto a la que ustedes digan. La comisión no se reúne desde hace casi 10 meses y continúa sin convocarse. No quieren dar información. Y a la Marea ahora no le interesa porque están en luna de miel con el tema del presupuesto. Eso sí, empezamos el año sin presupuesto y con más impuestos, sin convenios y sin nuevas inversiones. Y nos tememos lo peor, un presupuesto estilo Marea que la alcaldesa se atreve a llamar progresista y que traerán al Pleno sin posibilidad de incorporar nada. Luego no se queje, señora Rey, y, por supuesto, no presuma de diálogo. Con nosotros, ninguno. Con los vecinos, tampoco. Hace un año que lo abandonó y se está notando en la ciudad. Nada más, muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, como lle decía, este Goberno considera que o plan Presco ten sido positivo para a cidade. Vostede preguntaba polas axudas. Recórdolle que a día de hoxe teñense tramitado a totalidade das axudas solicitadas, concretamente 2.610. E se teñen abonado axudas a 1.392 solicitantes por importe de 2.585.738, o que supón que xa se abonaron o 70% das solicitudes que cumprían cos requisitos. O Concello da Coruña foi o único concello de Galicia que aprobou de novo un plan de axudas directas a autónomos e a pequenos comerciantes no ano que ven de rematar, ano 2021. Non só fomos dos primeiros en dar pasos en plena pandemia e confinamento no ano 2020, senón que no ano 2021, froito deso que vostede dice que non hai, pero que tamén recoñece que sí. O que pasa é que eu, ás veces, creo que depende a vostedes se os collen nos días pares ou impares. Ás veces, incluso, dependendo da hora. Aprobáronse 2 plans de reactivación económica e social da Coruña, os coñecidos Presco, e aprobáronse por unanimidade. Por lo tanto, creo que diálogo houbo, porque eu non vin que vostede, señora Gallego, que, insisto, e non lle ten que parecer mal, fai moi ben o seu papel de oposición, non creo que vostede teña dado o seu consentimento, os teña apoiado, se non estivera de acordo, ou, cando menos, se non tivéramos en conta algunhas das súas propostas. Por lo tanto, cando se fala do mandato do diálogo e cando a nosa alcaldesa pois fai uso deses términos e explica que existe ese diálogo, está falando dun diálogo que trouxo consigo que no 2021
volver a haber un plan de reactivación económica e, polo tanto, que houbera axudas para aqueles que tiñan, bueno, pois que non estaban cubrindo, por exemplo, a propia Xunta de Galicia, axudas que o Concello sí asumiu, non? Isto non quere decir que se chegue sempre a acordos. Eu recoñecinlle moitas veces, ollo, non só a vostede, tamén os voceiros varios que a precederon nestes 2 anos e medio ao frente do Partido Popular, a capacidade de diálogo e de entendemento, pero tamén os restantes grupos. Nos non excluímos a ninguén. Cando chegamos a acordos ca Marea ou con vostedes ou co Bloque Nacionalista Galego, o decimos. E hai outras veces que non se chega. Pero, en calquera caso, o que non se pode negar é que hai un cambio cualitativo, que vostedes non sean capaces de recoñecer que quen dirixe o goberno municipal tendeu a man e propiciou acordos, bueno, eu creo que non é moi xusto. Creo que racanean un pouco o recoñecemento. Nós non temos ningún problema en recoñecer que moitos dos acordos aos que se chegou neste salón de plenos foi porque os diferentes voceiros dos grupos que están na oposición tamén o fixeron posible. Pero así é como se fai política en positivo, política constructiva, chegando a acordos. Neste salón de plenos, máis do 70% dos acordos saliron adiante por unha maioría moi amplia e máis do 50% saliron por unanimidade. Bueno, pois será que fomos capaces. Fíxese o que digo, é que o mérito non é só do goberno, tamén é do resto dos grupos. Pero vostede non é capaz nin de recoñecer iso. E eu creo que iso é un problema, non? A ver, quero recordar que estamos a falar de axudas que se repetiron durante 2 anos en situacións moi complexas, cun concello que ningún de nós tiña manual de instruccións para facer fronte a un novo tempo e a unha situación que ninguén vivira. Creo que damos unha resposta, ao mellor, millorable, como todo, pero desde logo unha resposta bastante máis rápida do que deron outras administracións. E quero recordar que, aparte das axudas directas, houbo, alcaldesa, máis de 700 propietarios de comercios, de perruquerías, de negocios de hostelería ou de taxis, que cobraron máis de 700.000 euros a través dos bonos Presco, aparte das axudas directas. Hai iniciativas que hai que recoñecer que teñen éxito e que teñen sido positivas. Cando se conseguiu mobilizar máis de 3 millóns de euros en vendas pola posta en marcha dos bonos Presco, creo que fixemos unha boa acción. Remato, máis de 2 millóns e medio pagado en axudas de forma directa. Bueno, comprobar que se cumplan todos os requisitos, facer o esforzo que se está facendo, eu creo que merece que saiamos do regate corto e recoñezamos que se ten feito algo positivo, non? Por certo, tamén gracias aos grupos da oposición. Por lo tanto, si tamén é gracias aos grupos da oposición, algún mérito terá a nosa alcaldesa e este goberno, señora Gallego. Seamos un pouco xustos. Grazas, señor Laje, ten que rematar. Seamos un pouco xustos. Moitas grazas. Ata aquí as preguntas do Grupo Popular, grazas ao Partido Popular. Pasamos xa aos rogos orais. As preguntas escritas serán enviadas antes do próximo pleno. Señora Faraldo, 4 rogos orais rexistrados. Ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Comezamos co primeiro, como non pode ser de outra maneira. Caducada a concesión da Canceira, no mes de outubro, o Concello da Coruña sacou unha licitación para que o servizo sexa prestado por unha residencia auxiliar de animais, procedemento público que se abre tras varios meses de pagar reiterados contratos sen concursos. Creemos que é o momento de estudar as posibilidades de prestar este servizo sendo 100% público. E deste xeito, rogamos á Concellería de Medio Ambiente a valoración desta posibilidade. Por outra parte, rogamos a limpeza e vixilancia para evitar que unha zona de interés cultural e histórico como é o Castro del Viña este a punto de convertirse nun vertedoiro, pois xa se localizaron varios puntos de abandono e acumulación de lixo. Tamén na zona do Paseo do Portiño nos atopamos con 2 desperfectos que requiren a debida actuación por parte do Concello. Dunha banda, preto do monumento da Fiestra Aberta ao Mar,
hai unha zona adoquinada na que faltan unha boa morea de adoquíns que, ademais de ser un risco para as persoas paseantes, tamén o son para os coches que por ali pasan, pois presenta un bache considerable. E, por outra parte, na mesma zona, los lamentos de las 10 mujeres de Hércules, obra de casi 3 metros de altura de Carmen Senande, que elaborou para o acantilado do Paseo Marítimo e coas que a artista quería reflejar la invisibilidade das mujeres, segundo as súas propias verbas, aparecen neste intre destrozadas cando non desaparecidas. Rogamos a reparación do primeiro punto, do adoquinado, e a restauración de vida da obra escultórica. E xa por último, cuestión que xa adiantei a concelleira de Deportes, existe unha pista deportiva en Salvador de Madariaga para a práctica de tenis, pero resulta que non hai maneira de poder reservarla sin nin siquiera de acceder a unha lista de espera, a tal punto que entre persoas e grupos interesados na práctica deste deporte está instalada a creencia, que creemos que xa é unha obviedade, de que o uso desta pista é privativo, aun sendo unha pista municipal. Se se chama o número que aparece na propia páxina do Concello, que aparece como Asociación Cultural Deportivas Salvador de Madariaga, suxiren que se chame a outro número para reservar a de Rafael Alberti, co cual nunca se pode reservar a de Salvador de Madariaga. Rogamos á Concellería de Deportes indague e aclare esta situación e pedimos a publicación dunha lista de reservas donde as persoas ou grupos interesados poidan comprobar a demanda e os diferentes turnos. Moitas grazas. Muchas gracias a vostede, señora Faraldo. Turno para o BNG. 5 rogos orais. Señor Jorquera. Gracias. No ano 2021 acometeuse a reforma do Parque Infantil de Pedralonga, ampliando e procedéndose a reparación ou sustitución dos xogos existentes. A ampliación aproveitouse para instalar un parque biosaudável. Porén, non se aproveitou a reforma, a contrario do que acontece co parque biosaudável, para cambiar o pavimento do parque infantil. En vez de instalarse un pavimento de caucho, como acontece na maioría destas instalacións, a área de xogos ten un pavimento de terra e grixo que non é o máis seguro para cativas e cativos e coa chuvia enlámase e énchese de fochas. Ademais, a área infantil ten un alumeamento moi deficiente. Froito da situación descrita, o parque infantil ten un escaso uso por nenos e nenas. Polas razóns devanditas, formulamos o seguinte rogo: que o Goberno municipal dea as instruccións oportunas para que se complete a reforma do Parque Infantil de Pedralonga, cambiando o pavimento por outro máis apropiado e dotando o recinto dun mellor alumeamento. Pedralonga viviu ao longo destes anos unha progresiva transformación urbanística. Porén, o aumento da poboación e con iso dos vehículos non foi acompañado dun novo deseño viario no interior do Rueiro, o que provoca problemas constantes de seguridade viaria, quer para camiñar a pé, quer para circular. Este problema vese agravado pola falta de espazos de estacionamento de vehículos, que fai que moita xente utilice como parking informal as zonas aínda non urbanizadas a carón das casas. Crear aparcadoiros nos bordos do barrio, aparte de suplir esta carencia, reduciría a presenza de vehículos no interior do Rueiro, facilitando a mobilidade peonil. Por esa razón, rogamos que o Goberno municipal inicie as accións oportunas para habilitar aparcadoiros para a veciñanza de Pedralonga nos bordos do barrio, chegando a acordos, se for preciso, coas persoas propietarias dos soares non urbanizados. No pleno do Concello da Coruña de febreiro de 2021, aprobouse unha moción do BNG sobre os barrios da Gaiteira, o Montiño e os Castros, que, entre outros puntos, incluía a creación dunha zona verde dotada dun parque biosaudável na Rúa San Diego. Esta proposta, froito dunha petición veciñal, foi parcialmente atendida e o Concello procedeu á colocación de bancos e un parque biosaudável nos dous extremos dun soar sen edificar, sen acondicionar o conxunto do mesmo, pois, ao parecer, o resto dos terreos son de propiedade privada. O problema é que o lamentável estado de conservación destes terreos, comestos pola vexetación e foco de sucidade, inutilizan na práctica o uso dos lugares habilitados para o seu disfrute pola veciñanza. Por esa razón, rogamos que o Goberno municipal dea as instruccións oportunas para asegurar o mantemento do parque biosaudável instalado na Rúa
San Diego e que con tal fin negocie cos propietarios dos terreos de titularidade privada para a súa incorporación a esta área verde ou, no seu defecto, exixe a súa limpeza e adecuado mantemento. No barrio da Agradorzán realizáronse distintas actuacións de mellora e humanización das rúas e hai outras actuacións previstas co mesmo fin. Así, na rúa Páramo procedeuse a renovación do firme da calzada e beirarrúas, a ampliación das mesmas e a renovación da rede de saneamento e augas pluviais. Porén, esta actuación non se realizou na totalidade da rúa, senón só ata a confluencia coas rúas Barcelona e Canceliña. Segundo a información de que dispón este grupo municipal, non está previsto a curto prazo completar a actuación no treito que resta, que desemboca no muro que a separa dos terreos do observatorio. Neste treito, as beirarrúas son estreitas, o pavimento da calzada e das beirarrúas sofre unha acusada deterioración e é urxente a renovación da rede de saneamento e augas pluviais. Por tratarse dun treito chan, o que se chega despois dunha acusada pendente, en días de fortes chuvias a auga estáncase e mesmo sobe polas conducións dos edificios, facendo que sexan frecuentes as obturacións provocadas polos restos que arrastra. Doutra banda, o mal estado da rede de saneamento fai que haxa presenza de ratas que mesmo teñen subido a algunha vivenda a través das conducións. A falta de actuación neste treito da rúa Páramo, en vez de revitalizala e poñela en valor, acentúa a súa estigmatización como unha rúa morta, por carecer de continuidade ao rematar no muro que a separa dos terreos do observatorio. Unha razón máis para demandar a cesión á cidade destes terreos para a súa incorporación ao futuro Parque da Agra e demandar tamén a eliminación do muro que o separa do barrio. Polas razóns de bandita, rogamos que o Goberno municipal inicie as accións necesarias para completar a reforma da rúa Páramo, procedendo á renovación do firme da calzada e beirarrúas, a ampliación das mesmas e a renovación da rede de saneamento e augas pluviais no treito comprendido entre a confluencia coas rúas Barcelona e Canceliña e os terreos do observatorio. E, finalmente, o Grupo Municipal do BNG trasladou ao Pleno da Corporación do pasado mes de novembro, a través dun rogo escrito, a situación de abandono en que se encontra o edificio situado no número 3 da Rúa das Donas, oficialmente Damas, cuxa fachada está completamente afectada por unha andamiaxe de obra colocada no seu día para unha obra que nunca se chegou a realizar. Pasaron 2 meses dende aquel rogo e a situación continúa exactamente igual. A andamiaxe citada segue sendo un niño de sucidade, auga de chuvia pozada e excrementos de pombas e gaivotas que padece, primeiramente, a veciñanza dos portais contiguos. Polas razóns de banditas, formulamos o rogo de que o Goberno municipal atendo o rogo escrito formulado polo BNG no pasado mes de novembro e dé a solución ao estado en que se encontra o número 3 da Rúa das Donas da Cidade Vella. Moitas grazas, señor Jorquera. Moitas grazas ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Turno para a Marea Atlántica, que ten un rogo. Señora García. A Marea Atlántica roga que o Goberno municipal realice as accións necesarias para que se arranxen debidamente os desperfectos nos alcorques e outros espazos habilitados para árbores que actualmente son pozas de auga e lixo, tanto na Praza das Conchiñas como ao final da Rúa Barcelona. Moitas grazas, señora García. Grazas ao Grupo da Marea Atlántica. Turno para o Partido Popular. Sí, muchas gracias. Vecinos de Los Rosales denuncian el estado lamentable de acera y calzada a la altura de la Escuela Infantil Municipal. Existe un camino de tierra que lleva al parque del Monte de San Pedro y las lluvias arrastraron tierra, piedras y barro. Por todo ello, ruego que este Gobierno municipal, en virtud de sus competencias, proceda a solventar este problema que afecta a padres y niños de la zona. En el semáforo situado en la calle Sánchez Bregua, esquina Avenida do Porto, el peatón no tiene tiempo para cruzar, siendo como es una intersección peligrosa con incorporación de vehículos de la Plaza de Orense, Linares Rivas y de la propia avenida. Por ello, y atendiendo a las peticiones de los vecinos, ruego que este Gobierno municipal, en virtud de sus competencias, incremente el tiempo del semáforo destinado a cruzar los peatones. Hace unas semanas observamos cómo un camión descargaba un gran número de sillas en el ayuntamiento, señor Jorquera. Ninguna de ellas estaba destinada a este grupo, a pesar de haberla solicitado en reiteradas ocasiones desde agosto de 2019.
De hecho, se nos indicó desde Interior que no constaba ninguna petición al respecto, lo que nos hace cuestionar la utilidad de los ruegos en este pleno. En esta ocasión adjuntamos fotografía de una de ellas, estas sillas, que aquí la tienen, para ver si su lamentable estado rota y sin reposabrazos, esta es de una funcionaria, no de ningún concejal, consigue que el Gobierno municipal considere esta reiterada necesidad. Ruego que este Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para dotar de sillas nuevas al Grupo Municipal Popular. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Este ruego es relativo a la calle Leopoldo alias Clarín. Teniendo en cuenta que dentro de las competencias y obligaciones que tienen los ayuntamientos en materia de mantenimiento de las vías públicas de titularidad municipal es dar el mejor servicio a los ciudadanos y, por otra parte, asegurar la movilidad adecuada en las vías públicas. Por eso ruego que este Gobierno municipal, en virtud de sus competencias, realice las gestiones oportunas para arreglar el lamentable estado en que se encuentra la calle Leopoldo alias Clarín, situada justo delante del IES Rafael Puga Ramón, tanto para el tráfico rodado como para la seguridad de los estudiantes y viandantes. Se adjuntan también fotos de los baches y de los huecos que hay en esta calle. Grazas, señor García. Permítame que lle interrumpa neste punto. Non teño por costume facer os rogos orais, sino que van todos seguidos. Si, ademais das fotografías, tivera vostede mirado a cartografía catastral, pois decataría de que esta vía non é de titularidade municipal, sino que pertence á Diputación Provincial da Coruña. De ser de titularidade municipal xa tería sido arranxada en virtude desas competencias e obligacións que teñen os concellos en materia de mantemento. Polo tanto, tal vez os concelleiros e concelleiras que son así mesmo deputados provinciais poden trasladar este rogo a organismo competente que, ademais, é o titular da vía é quen pode actuar sobre ela para facer esta labor de mantemento. Pues agradezco la información y, por lo tanto, a la Diputación, a los diputados provinciales que lo pasen, al igual que la plaza de Agustín Díaz, número 1, que creo que es de titularidad municipal. Teniendo en cuenta que dentro de las competencias y obligaciones que tienen los ayuntamientos en materia de deportes es la de construir, gestionar y ampliar y mantener las instalaciones deportivas de titularidad municipal, y gestionar, mantener y ampliar las instalaciones deportivas y velar por la plena utilización de las instalaciones deportivas, procurando la participación de las distintas entidades deportivas de su ámbito municipal en la orientación de su uso, ruego que este Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para, a la mayor brevedad posible, reparar o bien desarrollar una nueva instalación de pista de chave en el barrio de Brisloque, ya que del deterioro de la instalación hace imposible desarrollar un deporte federado al Club de Chave San Cristóbal, tanto en los entrenamientos como en los partidos de Liga Federada, imposibilitando también que determinados deportistas no puedan practicar su deporte cada semana. Recordar que al Gobierno municipal, que esta mejora corresponde a una moción aprobada en el Pleno realizada en el año 2021 y también se adjunta documentación gráfica. Por último, en cuanto a la estación municipal náutica Oza Puntal, creo que esta es de titularidad municipal, teniendo en cuenta que dentro de las competencias y obligaciones que tienen los ayuntamientos en materia de deportes es la de construir, gestionar, ampliar y mantener las instalaciones deportivas de titularidad municipal y gestionar, mantener y ampliar las instalaciones deportivas y velar por la plena utilización de las instalaciones deportivas, procurando la participación de las distintas entidades de su ámbito municipal en la optimización de su uso, ruego que este Gobierno municipal realice las gestiones oportunas para, a la mayor brevedad posible, reparar la entrada de la estación náutica municipal a Coruña, ubicada en la Plaza Oza o Puntal, la cual presenta en su cierre varios boquetes y agujeros, lo que produce una sensación de abandono y de falta de mantenimiento de una instalación deportiva municipal por parte del Gobierno municipal. También adjuntamos unas fotos en donde aparecen los logos del Ayuntamiento de La Coruña. Muchas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señor García. Grazas ao Grupo Municipal do Partido Popular. Remata aquí o pleno ordinario do mes de xaneiro. Moitas grazas a todos e a todas polo debate. Boa tarde.